O Goberno Central aprobou unha compensación para os barcos pesqueiros polo incremento dos custes. O sector estábase vendo afectado no seu día a día polo alto prezo do combustible dende o inicio da guerra en Irán. O conflito bélico que se está a desenvolver en Irán provocou unha alza notable do prezo dos combustibles, factor que afectou en gran medida aos pesqueiros que viron como día a día o valor da gasolina e do gasoil crecía. Os profesionais reclamaron axudas para poder facer fronte a esta situación e manter a súa actividade. E o Goberno Central vende aprobar axudas e unha compensación para as embarcacións pesqueiras polo incremento dos custes. Estamos tamén un pouco sorprendidos, non? Quedamos un pouco sorprendidos que ainda ben non se, con isto da guerra de Irán, pois ainda ben non se sentiron as primeiras bombas, xa non subiron o combustible xa esta primeira semana, cando sabemos que hai en reservas e hai de todo canto hai, non? Non é concebible que a primeira semana xa non suban a eses precios tan desorbitados o combustible, non? Sabemos que vimos atravesando dun inverno terrible, dun inverno que morreu todo marisco, non se pudo salir a fainar, levamos 3 meses parados sin pescar e pasando moi mal, e de repente ainda nos dan esta puntilla co tema do combustible, xa non digo os barcos da pesca artesanal, que temos moi pouco margen de ganancia cando se sale ao mar, porque estamos moi pouca cantidade de peixe. A Federación Galega de Confrarías revisará que estea todo ben. Cada embarcación recibirá unha determinada cantidade de axuda en función do combustible que gaste. Por encima do combustible, que é o que máis gastamos, pois iso xa é puntilla para quedarnos polo camiño, non? Subvención que terá carácter retroactivo dende a aprobación do primeiro paquete de medidas do Goberno Central. Eu penso que teño que ser claro e contundente. O meu sector que represento non damos créditos que xa outros países veciños que xa levan xa uns días e semanas tomando medidas fuertes, como cando foi da guerra de Ucrania, que, pois, bueno, sabemos que o goberno tamén está recaudando un hache de impuestos con estas subidas, que non se nos haya tendo en conta tanto, xa non solamente a pesca, senón a todo o sector, non? Transporte, agricultura e todos, e que non se haya rebaixado o precio do combustible para podermos, polo menos, manternos a flote cas empresas, non? E o sector da pesca, que é o que represento eu, vemos que estamos pasando moi mal, ainda se vai a pasar, porque as cousas non se regeneran así como así, sabemos que vai a pasar, e ainda por encima que nos dean estes costes tan elevados, a principio xa pois, non vemos lógico que non se reaccione desta maneira. Hai xa 3 semanas do estalido da guerra en Irán, período no que os profesionais do mar viron como os custos do seu traballo se multiplicaban polo incremento do combustible, algo que afectaba directamente a mariñeiros e armadores. Moitos que sí, estamos falando de combustible da pesca artesanal, tanto na gasolina, que temos tamén mencionada, como o gasoil. Os barcos pequenos, pois, ainda consumen pouco, ainda van tirando para diante, pero temos barcos de litoral que andan ao día tamén, como o sector do arrastre, que gasta 1.500 ou 2.000 litros diarios, os barcos da Sardiña, os barcos que andan aos miños e ao pulpo, que recorren un sitio para outro, na costa, pois, que están gastando 500 litros, 600 cada semana, a ese precio pois xa non dá para pagar os costes que tes do traballo, tanto de carnadas, material que perces. Agora subeu a Seguridade Social bastante, o que é para o mes, entonces, claro, isto non dá para manter a empresa, non? Os autónomos vamos a quedar polo camiño. Polo momento, esta medida estará en vigor ata o mes de xuño, aínda que sinala que hai outro tipo de axudas activas. Foi un pouco precipitado, que ainda non sou eu o que había, mismo estamos escoitando na prensa, na televisión todos os días, que, bueno, que ainda hai en España ainda hai unha boa reserva tanto de petróleo como de combustible, e que xa desde o primeiro día que se estaba subindo xa uns precios desorbitados. Estamos falando dun 40 ou un 45% por litro, non? E iso é moita cantidad. Sabemos que son cousas que son necesarias para a nosa labor diaria, para traballar cas empresas, e iso non é un artículo de lujo, é unha cousa para poder traballar, non? Pérez apunta que as axudas impulsadas polo Goberno para que o sector pesqueiro faga fronte ao incremento dos custos se ingresarán directamente a cada armador.